Esta mañá deuse a coñecer en Porto do Son o nome dos gañadores do terceiro concurso de tapas Son para Comelo, que se celebrou durante os días 10, 11 e 12 deste mes en varios establecementos da vila cunha gran afluencia de clientes dispostos a probar os pratos. Hoxe estamos para bueno, darlle en hora boa e por fin darlle os premios tanto a Jorge como a Diego por quedar cas tapas ganadoras deste tercer concurso Son para Comelo. Agradecerlle antes de nada a todos os participantes, os outros bares do concello que participaron e axudan a promocionar así ao noso concello. E principalmente, pois, bueno, aos cociñeiros que elaboraron as tapas tanto aquí no Aseso, que despois xa nos dirá Jorge como as prepararon, e máis Diego e Magali que falta por acompañalos, non? Foron dous os premios concedidos por valoración popular. Os establecementos gañadores foron o Gastro Bar Cabeiro, que foi premiado pola tapa de hamburguesa de luras con maionesa de soia, e o Café Bar Axexo, gañador por segunda vez coa empanada mariña. Os donos dos establecementos, Diego Vinagre e Jorge Romero, recolleron o premio no Café Bar Axexo. Nos tuvemos dúas tapas, tuvemos a empanada mariña esta, que fixemos como dúas versións dela. Unha foi unha empanada que era de pulpo, ou de polvo, vamos, o polvo era daqui, da ría. Nada, consistiu en facer unha masiña na casa, feita por miña tía, máis por miña nai, obviamente. Nada, e a outra era unha empanada tamén, do mismo estilo, solo que de zambudiñas. Bueno, tanto unha como a outra, a verdade é que moi ben. E o outro pincho era o que non ganou, era un pincho con carne, con gambas e tal, bastante elaborado. Bueno, sempre con produto da terra e moi ben. A miña ganadora foi a mini hamburguesa de luras con maionesa de soja, que é así un pouco máis atrevida, por facer algo diferente ao habitual. E despois presentamos tamén unha richada de polo, que é unha especie de guisiño con as patatas fritas. Moi rico tamén. A segunda xornada de degustación xa conta con novos locais e está programada para os vindeiros días 23 e 24 de maio.